As eclipses solares que se poderán ver os anos 2026, 2027 e 2028 inspiran o novo produto turístico da Deputación de Pontevedra. E digo que somos pioneiros porque moitos está a falar do eclipse e de que Pontevedra está nunha situación privilexiada, considerado como o mellor lugar do mundo, se cabe, para observar este fenómeno, pero a todo agora non se ten dado ningún paso para crear un produto concreto para o posicionamento no mundo, ata de agora. Porque aquí estamos nós. Chámase Baixo Ceo das Rías Baixas e busca converter a provincia nun destino de referencia en astroturismo. Lonxe de concebir estes eclipses do ano 26, 27 e 28 como accións puntuais, imos dar un pulo. E imoslo dar un pulo apostando por esta forma de facer turismo cunha proposta estructurada para converter o Ceo das Rías Baixas nun produto turístico estable. Para dar forma á iniciativa, a Deputación creará unha rede de puntos de observación das eclipses solares que serán identificados polos 61 concellos da provincia. Organizaránse quedadas de observación e distribuiránse kits con gafas homologadas e material divulgativo. Serán experiencias compartidas, divulgativas, accesibles e non especializada, onde se vai a fomentar a asistencia da veciñanza de todos estes concellos, pero tamén de visitantes. E para que sexa totalmente seguro, imos entregar un kit de observación do eclipse, que consistirá en gafas homologadas e material divulgativo que se distribuirá a través da rede Info Rías Baixas. Ademais, impulsarase unha campaña de promoción conxunta coordinada dende a Deputación para divulgar tanto o acontecemento como a rede provincial de puntos de observación.